Clara e Pablo van interpretar dúas pezas. A primeira titúlase San Simón e a segunda Son cousas que se van. Quería comentar algo de San Simón a tenor do que se falou ao principio do acto, das cantareiras, dos trovadores. Neste caso, Pablo máis eu, desde Oso Miguesa, decidimos escoller a cantiga de Mendiño, San Simón, e como xa sabíamos que estaba musicalizada por outras persoas, por outros músicos, pois decidimos non musicarnos e facer a nosa propia versión deste tema, San Simón.